Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de Xoán Bascuas, de Xavier Carro e de Ana Peón, con moitas cousas que comentar, pouco tempo, xa me prometeron que van ser breves, a ver se o cumpren. Así que imos co seguinte tema, o anuncio de dimisión de Xosé Luís Méndez Ferrín como presidente da Real Academia Galega. Hai moitas reaccións estes días logo dese anuncio, fálase de tensións internas no seo da Academia, fálase de informacións xornalísticas sobre suposto enchufismo de persoas achegadas a Ferrín, fálase de supostas presións á Academia por parte do Instituto da Lingua Galega e do Consello da Cultura Galega. En fin, eu non coñezo de preto o asunto, non sei se vos sí, pero polo que estamos a ler, que vos suxire este asunto? A ver, Xavier. Bueno, a min suxíreme unha gran pena, non? Porque eu creo que as institucións que acabas de nombrar, tanto a Academia como o Instituto, pois deben de ter como obxectivo único e principal a defensa da lingua e da cultura galega, e todo este ruido mediático que se construye en torno a determinados feitos pois é negativo, non? É negativo desde logo para Galicia que unha persoa coa calidade literaria de Méndez Ferrín e que cando entrou na Academia suscitou un amplio consenso e un amplio reconocimento porque é a figura literaria viva seguramente máis importante nestes momentos, pois, e que agora se produzca a súa dimisión, pois é unha mala noticia para Galicia e para o galego, non? E creo que tamén, efectivamente, determinadas campañas mediáticas da prensa máis ultra, penso que deberían, por parte de xente da talla intelectual de Méndez Ferrín, deben de simplemente ser obviadas e desoídas, e en ese sentido me parece unha pena que se producira finalmente a dimisión. É que aí mesmo quen fala dunha campaña orquestrada pola extrema dereita madrileña, non? Para derrubar a Ferrín. Eu lín tamén por aí algo diso. A ver, Ana. Non, eu coincido en parte co que di Xavier. En primeiro lugar, o respeto a unha persoa da talla intelectual do señor Ferrín, tamén recoñecemento ao traballo que se ten feito nestes años, e lamentar tamén que se teña producido esta dimisión, que eu, a verdade é que non coñezo os motivos. Eu só leín a carta que escribe Méndez Ferrín e non fala de campañas orquestadas pola ultradereita, senón o que fala na súa carta é sobre todo de tensións internas dentro da Real Academia. Eso é unha pena que nun tema tan importante pois non haxa peche de filas e unidade entre todos eles para defender o tema do galego. O que sí creo que, así como regla xeral, que está ben que todos os organismos e institucións que reciben subvencións públicas pois que intenten facer o maior esforzo posible para ser transparentes no tema financiero e no tema de persoal. A ver, Xoán. Pois eu comparto a sensación de quedar abrumado, porque calquer cidadán que o vexa dende fora pois non alcanza a comprender que o que está pasando na Real Academia Galega, non? Ti acabas de mencionar de tentativas da prensa da ultradereita española para desestabilizalo. Eu coñezo que apareceu publicado no ABC algo en relación ás contratacións de persoal na Real Academia Galega, pero xa aparecera en medios locais, en medios galegos, con anterioridade, non? Entón, tampouco sei se ubicalo aí. O que sí é certo que se fala de tensións, efectivamente, no seo da Real Academia, pero non están expresados nun plenario, sino que parece ser que son cousas que están na convivencia do propia Real Academia. Creo que é importante poñer luz e taquígrafos non só a esa demanda que sabiamente faz Ana sobre transparencia na xestión, sino tamén na conducta, no comportamento, nos acordos que se cheguen. E é importante porque é unha ferramenta, aínda que no ámbito privado, con financiamento público, un básico para a nosa cultura. É moi importante tamén, pois, non só no recoñecemento de Ferrín na súa xestión, sino tamén na posta en valor social que ten que ter a Real Academia da nosa lingua, non? Bueno, pois alégrome de que concordedes, seguro que no seguinte asunto non estades tan de acordo, imos falar, bueno, seguimos un pouco na mesma onda de corrupción ou suposta corrupción, do caso Bárcenas, séguese falando desa demanda por despedimento improcedente que coñecíamos onte, podería ganala, di Cándido Méndez, e mesmo podería cobrar o paro, o cal é un pouco... Eso, paradóxico. Pois bueno, falase do caso Bárcenas, falase do caso Onós, a Fiscalía non ve indicios contra a Casa Real e contra a Infanta Cristina, tamén se fala moito das entrevistas que está a dar a princesa Corina, amiga entrañable do rei, mesmo puidemos vela hoxe mesmo na portada da revista Ahora, así que pidevos reflexión sobre un e outro asunto, pero con brevidade. A ver, Ana, por exemplo.
Respecto ao caso Bárcenas e o feito de que se apunte ao paro, pois eu resumiría nunha palabra que é un cara dura. Creo que mesmo a arrogancia coa que acude aos tribunais demostra un pouco cal é o talante desa persoa. É unha persoa, vamos, que credibilidade pode ter cando un día di unha cousa e outro día di a contraria, cando mesmo é unha persoa a que se lle acusa de falsificar a súa propia letra, non? Co cal, unha cousa, Bárcenas, eu creo que a xustiza debe investigar ata o final a orixen desos millóns, que mesmo neste alarde de arrogancia, cando compareceu ante o xuiz, dixo, non son 22, son 38 millóns. Chegaron a 38. Dá mostra de como é o persoaxe, non? Eu penso que outra cousa é o Partido Popular, que debe ser o primeiro interesado en que se aclare un follón que dana a imaxe do Partido Popular, pero ata de agora ningún xuiz está a falar de que haxa vínculos entre a financiación do Partido Popular e o tema de Bárcenas. O que se está investigando é a orixe deses ingresos de Bárcenas, dese defraudador fiscal que é Bárcenas. Outra cousa é o Partido Popular, que penso que é o primeiro interesado en que se aclare e se chegue ata o final. Empezan a polo caso Bárcenas, así que empezamos por aí. A ver, Xoán e Xavier. E a presunción de inocencia que pedías para os de Santiago non che vale para os de Bárcenas? Pero Bárcenas recoñeceu el mismo que é un defraudador fiscal. Recoñecende, eu... Non un procedemento arreglado polo goberno, pero por un procedimento arreglado, por claro, tanto... por eso non utilizo o de presunto. Noutra cousa pode utilizarlo, pero eu recoñeceu que é un defraudador fiscal. Vou dar unha ventaxa ás sabendas neste debate. Eu non vou falar da corrupción de Bárcenas, de financiamento ilegal. Vou falar da relación que ten Bárcenas e o Partido Popular. Había relación, sí ou non? Desde o ano 2010, non? Pois, entonces explícame que estiveron pagando desde abril de 2010 ata agora que estiveron pagando. Non empecemos con el diferido ou non diferido, porque é moi complicado, O que di que os xuíces aclaren se é verdade o que di o Partido Popular ou se é verdade o que di Bárcenas. Eso hai que aclaralo nos tribunais. Agora mesmo está posta en tela de xuízo a situación de Cospedal en relación a isto, porque está máis que demostrado que ocupaba físicamente un espazo na sede do Partido Popular. Está demostrado porque, ademais, hai cámaras e imaxes del sacando cousas en ese mesmo momento da sede do Partido Popular. Hai, ademais, demostración de que se pagaron cotas do IRPF e a Seguridade Social. Eso non pode ser un despedimento diferido, senón un pagamento encuberto. E, ademais, se se di que eso non é un salario, se está incurrindo nun delito. E está incurrindo nun delito o Partido Popular. Se acaba de meter nun sarillo, e non falo da corruptela de financiamento regular, falo solo disto. Se acaba de meter nun sarillo o Partido Popular que Bárcenas... Si lle chaman como lle chaman a Bárcenas, é por algo. Porque un tipo que estou convencido que o que tiña... O Castrón en galego, dixen, é o nome popular que ten. Si se meteu neste sarillo, é porque aprendeu primeiro do que lle pasou a Naseiro. E que no Partido Popular, o lema para o tesoreiro é ti traballas só. Si te pillan, é cousa túa. E el fixo o seu traballo para sí e para o que lle pudiera pasar no Partido Popular. E no Partido Popular están tremendo polo que pasa. Están tremendo. Eso non hai dúbida. E logo, unha última cousa, brevemente, é o salario de Bárcenas. O salario que se cobrou a partir de 2010. 21.000 euros. O mes. 255.000 euros brutos ao ano. É vergoñento. Prorrateadas, entón xa diminuía un pouco. É equiparando o salario que tiña como tesoureiro do Partido Popular, que se saiba. Pois aínda que sexa, o que si se sabe é certo, aínda que sexa, ese é o salario que ten o tesoureiro do Partido Popular, non esta parte. Porque se equilibraba o salario que tiña cando era tesoureiro. A mesma cuantía, o tesoureiro do Partido Popular cobraba 255.000 euros. O soldo que teña, non? Sí, me parece moi ben. Pero en este período... Eu non sei o que cobran os dirixentes do PSOE porque non fixeron públicas as súas contas como fixo... Pero o que che digo, non é delito, pero eu simplemente o digo. Eu tamén simplemente o digo. E a cidadanía que xulgue se esos son salarios para ser tesoureiro dun partido político, que xulgue. A ver, Ana, antes de que contestes, Xavier. Dime. Sobre todo isto. Pensei que preguntabas algo. Non, a min, eu comparto a primeira parte da intervención de Ana, mira que sorpresa. Sí, pois sí. Xa coincidimos en dúas cousas. Sí, xa coincidimos en dúas cousas, porque chamabas a Bárcenas caradura, defraudador, tal. Comparto totalmente. Pero me pregunto, se era tan malo, como tú estes 30 anos aí?
Pero, escoita, en Tú todas as estes 30 anos organizacións, engañados. en todas as Son moitos anos para estar organizacións engañado, pode haber Son moitos algún anos. elemento, e vos tivechedes a Roldán. Sí, home, sí, tivemos, sí. Quero decir Sí. que si mira Todas as Roldán, familias, sí, escoita, ten razón. sabes Todas as canto familias- diñeiro, todas as claro, familias teñen unha de oveña fondos negra, ¿no? reservados, Sí, nada, non pasa nada. Non pasa nada, canto vamos levou deixalo aí. Roldán? Pero, Está a en ver, sentencia, 16 déxame, millóns de euros déxame. do ano 90. Déxame. 16 millóns Está moi de ben, euros. está moi ben. Quero decir que en todas as familias Sí, home, sí, pode... claro. o En que hai- todas as familias, non. Perdón, en Todas todas as as familias non. organizacións. Tampouco. Pode habelas. Tampouco. Vale. Porque Tampouco, aparte no? de Eso de que son todos responsabilidades- iguales non me vale. falando, Non me vale. Escoita, Eso sí que non me vale. Estás ocupando a quenda de Xavier, ten razón na queixa, ten razón na queixa. queixa. Estás falando, tío. Ten razón na queixa. Claro, metes a cuña e xa sigues, A ¿no? ver, Bueno, Xavier. pues, déxame acabar. Esa é a primeira cuestión, o sea, se agora é malísimo, non? E agora o Partido Popular, para salvarse desta situación, pues, el chivo expiatorio perfecto, Bárcenas, non? Pero vamos, nadie se cree, que ese diñeiro, eses 38 millóns de euros que hai en Suiza, que sean personales del. Eso es la cuenta B, la caja B del Partido Popular. Que la tenía él en su cabeza, porque eso es una injuria, lo que has dicho, una calumnia. Pues, igual, puedes denunciarlo mañana, no pasa nada. No, claro. Ten ningún problema. Digo o que digo. Eso era la caja B del Partido Popular. Que non podía estar a nombre do Partido Popular porque es caja B. É como cando Rajoy nos dice, o sea, Bárcenas dice, e os papeles de Bárcenas dicen. dicen, É unha calumnia. a ver, déxame falar. Unha difamación, Pues déxame, sí, no, pero como que se dice que sí. os papeles de Bárcenas din que Rajoy cobraba sobres e contesta Rajoy, no, esta es mi declaración de Hacienda. Coño, Ti non é crees eso a que queremos, Bárcenas? non é eso que Ti queremos, crees é a el sobre, Bárcenas? es Ti lo entón outro. crees todo o que di Bárcenas, No, eu non Edith. creo a Bárcenas, eu creo as Claro, probas. pero ti crees a Bárcenas. E creo que hai 38 millóns de euros aí en Suiza vamos que a están ver. aí e que hai que demostrar de onde veñen. E por certo, Claro, en eso está o Por Suiz, pero non certo, teñen ninguna hai relación co moitas- Partido porque Popular. vimos todos se publicado no país, Ninguna moitas das anotacións que están ali neste libro, moitas delas xa foron aceptadas como válidas por quenes as recibiron, unhas e outras contrastadas, escoita. por certo, con un caso de corrupción que está no xuzgado, que é o caso Gürtel. Si falsificas Por tanto, un papel, terás que darlle certa credibilidad. No, Pois que mira, eu nunca fixen claro, iso. Eu non sei como se fai. Que o mellor me podes enseñar, pero eu non sei como se fai. Pero eu sei que Jesús Caldera non era un sei, experto non no sei. TIPEX, cando presentaba resolucións de documentos oficiales, tapaba co TIPEX. vale. Eso sí o Claro. lembro que lle chamaban o rei do TIPEX a Caldera. Ai, eso non sabía eu. Sí, pero hubo no Parlamento, no tema do Prestige, que presentou documentos oficiais, na parte que tal, salía tapada con TIPEX. Pero, bueno, eso non é falsificación, pero digo, cando se fai unha falsificación, ten que ter certos rasgos de verosimilitud. Cando un artista fai un cuadro, falsifica, terá que tener para que resulte Por eso creíble. Cospedal nos conta a historia del finiquito diferido, porque ten que darlle unha forma de credibilidade, o que é unha mentira, claramente. O que é que seguía cobrando 21 millóns está primeiro, final. Si é a mí certo que la sorpréndeme. explica, é delito. A mí Si é certo que le explica, sorprende, pareceme moi grave que acabes se- de acusar ao Partido Popular de ter unha conta de 38 millóns de euros en Suiza de Caixa B, porque eso é unha inxuria, unha difamación, cando non hai ningunha acusación, nin a Fiscalía, nin o xuiz están investigando eso, están investigando como Bárcenas. A xente non é tonta. Eu creo na A xente non é xusticia, tonta. eu creo na xusticia Sí, e confío na xusticia. Na xusticia, sí. E se os xueces que están tamén investigando eso tamén non na inteligencia encontraron popular. non encontraron ningún indicio, como podes facer ti esa Mira, acusación? Vais por diante dos xuices. Eso, vamos, é unha infamia. Unha infamia que era a palabra que utilizaba Rubalcaba cando falaba dos galegos e preguntaban, é unha infamia? Pois ti o que acabas de decir do Partido Popular é unha infamia. Vouche dicir antes e vouche dicir agora. Ti fas como unha veciña miña que dice, leva 30 anos conducindo e dice, eu nunca tuve un accidente, pero conduce fatal. Entonces, eu mismo, o sea, nosotros nunca, Bueno, cadra que é muller a veciña, Quero pensar que é porque cadra. Poderías decir veciño. Non lle vou cambiar o sexo por tal, entendes? Pero, claro, Perdona, ti igual, é digo que nosotros nunca nos condenaron por corrupción. Hombre, no caso Naseiro recordovos que non houbo estaban condena. Escoita, déxame falar, que Claro, todo se sabe, claro. todo se sabe e todo está aí. Sí. Non, que había unhas cintas donde Naseiro decía, este dinero es del Partido Popular, sí, toma, pa aquí, pa allá, está todo está todo grabado nunhas cintas. Coño, curiosamente La las única cintas condena es la del PSOE, vileza y maleza, las la cintas non se única, pudieron utilizar porque non sei que triquiñuela pasou en el juzgado, que tal.
entra el caso Gürtel. Curiosamente, o único que está condenado é o xuez que empezou o caso Gürtel. É que vos tedes no aparato judicial, moito apoio. Pero escucha, tú defiendes que un juez pueda acabar todos os casos do PP acaban en sobreseimiento. De sobres, quien sabe mucho es el Claro, Partido Socialista. Escucha, porque la única para el bolsillo de Rajoy, porque lo sé todo y miento ¿sabes la única para explicar? condena que hubo en España por sobresueldos? A la cúpula del Ministerio del Interior de la época de Felipe González, porque llevaban sobresueldos de los fondos reservados del Ministerio del Interior. Y yo hablo de condenas, no hablo de sospechas. Como a Casa de Fraga, que se fixo con fondos reservados. Como a Casa de Fraga, que se fixo con fondos reservados. Acordaste da Casa de Fraga? Podemos Acordaste da Casa de Fraga, que se fixo con fondos reservados? Acordaste da Casa de Fraga, que se fixo con fondos reservados? A ver, deixademe falar a min. Deixademe falar a min. Podemos recoñecer a Ana que ten unha hemeroteca na cabeza como boa xornalista. A ver, outro asunto que temos 5 minutos escasísimos e quero falar da crise matrimonial entre o PSOE e o PSC e xa sen falar máis diso, pero bueno, pola votación de onte no Congreso e as sancións que se están estudando, vai chegar o sangue ao río? Xavier, resposta moi breve, Ai, non xo sei. Calquera sabe. Eu son galego que non Pinta sabe. mal ou non? A cousa recompoñerase? Non, eu creo que Zapatero decía unha frase que decía que o Partido Socialista no seu conxunto é o partido que máis se parece a España e eu creo que o que está pasando co PSC é justamente eso, non? España é un país diverso, donde hai entidades nacionales con moita conciencia nacional, como é o caso de Andalucía, de Cataluña e do País Vasco, e bueno, pues, efectivamente, eso responde a ese tipo de circunstancias, non a outras, non? Outra cousa que, se me preguntas cal é a miña opinión, non? Eu creo que tamén me podes dar que tamén 20 se podo dar en 20 segundos, a miña opinión é que o camiño que está emprendendo Cataluña é un error, é extemporáneo, neste momento a solución aos problemas que teñen planteados os ciudadanos non pasan por ese debate desde o meu punto de vista para nada, as solucións están en outra parte, pero, bueno, é consustancial a propia singularidade nacional dos distintas comunidades autónomas ou rexións ou países ou como queiras chamarse en España e, por lo tanto, non me sorprende, nin creo que a cousa vai a chegar Pois a maiores. sobre as dúas cuestións, sobre a crise e sobre o debate que se abre, a ver, Bascuas, que opinas? A ver, sobre o que está a acontecer no PSC, eu quero dicir que hai un xogo de tronos. La nubia de Cataluña deixou de ser nubia de Cataluña porque quedou como a única diputada catalá que non apoiou a resolución xunto cos do PP. Isto ten que quedar claro tamén. Ela xogou o que está xogando esperando a que Rubalcaba pois deixe paso, non? E ademais tamén quero ubicar o debate xusto no... Fixo ben, Si é para xogar a eso, sí. Desde o meu punto de vista, fixo ben. Pero en Cataluña deixou de ser la nubia, nuiva de Cataluña. O que sí é certo é que o que se acordaba era unha resolución ao respecto do dereito a decidir, que se fala por aí de consulta soberanista. É como se dixéramos que unha consulta sobre a Constitución é unha consulta constitucionalista. Non, é sobre o dereito a decidir, punto. Ainda nin siquiera se sabe que se vai preguntar. Por tanto, creo que é de xustiza que se recoñeza, como houve distintas propostas no Congreso dos Diputados, ao respecto de quen pode facer consultas con carácter vinculante, sin ter que pedir unha autorización ao Consello de Ministros, que iso tamén é un avance na democracia e algo que quer coñecer. E no tocante a que quen é o que mellor coñece os problemas de Cataluña e como solucionalo, son a cidadanía catalá. A mí non me gusta que me digan dende fora como temos que resolver os nosos problemas porque somos nosos que vivimos. Por tanto, creo que é a nosa cidadanía a que debe que mirar iso, de igual modo que en Cataluña son eles os que teñen que mirar. Magua non ter minutos, porque isto daba para máis. A ver, Ana. Sí, pois eu vexo con preocupación o que aconteceu porque ata o de agora en España había, digamos, dous grandes partidos que garantizaban un pouco a cohesión territorial, que eran o Partido Popular e o Partido Socialista. Había unha serie de consensos desde a transición. En este momento que se produzca esta ruptura dentro do
PSOE, que non se sabe como vai terminar, porque hai xa unha serie de dirixentes do partido que piden que se produza unha ruptura. Alfonso Guerra, por exemplo. Alfonso Guerra, por exemplo, pero outros baróns territoriais, Fernández Vara, onte Rodríguez Ibarra estuvo moi duro ao respecto. Penso que é un problema, en primeiro lugar, hai unha clara falta de liderazgo de Rubalcaba. Nesto, pois, non é o liderazgo que podía ter Felipe González noutro momento. Eu no tema de Carme Chacón penso que se equivocou porque a súa decisión quedou no camiño, no punto de medio. Non apoiou. Pero non votou tampouco. Quero decir, o mellor non contentou a ninguén. A súa actuación non contentou nin aos do PSC que decían vota con nós, nin aos outros porque tampouco votou con eles. Creo que Carme Chacón debería ser máis valiente nas súas decisións. Quero decir, se aspiras a ser líder, tens que mollarte e ser valiente nas súas decisións. E creo que onte a Carme Chacón faltoulle a valentía de decir que posición tomo. E creo que calquer líder político debe de tener o suficiente arranque para actuar nesas circunstancias. Non sei se conoces a un que di que a veces non tomar unha decisión tamén é unha decisión. Non sei se che sona quen é. Isto decía o Rajoy fai pouquiño en relación ao tema do rescate de España. Entón, eu creo que a decisión de Carmen de non votar é tamén unha decisión. E é unha decisión importante e eu creo que está no punto xusto. Neste momento, para ela, votar directamente en contra do PSC, é unha opción que seguramente, xa por cuestións hasta sentimentales, resultaría moi complicado, e tamén pola posición política que adoptou, porque ela sí que falou claro non só co voto, sino antes, en relación á súa posición política, en relación ao dereito a decidir, a todo este debate, non? E tampouco podía, efectivamente, apoiar unha ruptura que eu creo que ten quizás unha importancia cualitativa, non? Porque é a primeira vez e todo isto, pero que no fondo trátase de unha proposición de lei que ten un rango xurídico legislativo de cuarto orden. Pero decía que van presentalo agora tamén o PSC no Parlamento catalán, polo que eu ia a proposta de... Xa non vota Carmen. Xa é outra cousa. Dicía eu que non chegaba ao programa, efectivamente non chegou, e ben que o sinto porque estaba moi interesante, quedarnos algunhas cuestións que comentar, pero xa o faremos outro día. Hoxe temos o que deixar, grazas a Ana, a Xoán e a Xavier por estar connosco, grazas a todos por seguirnos. Mañá máis, á mesma hora, como sempre, analizando a actualidade no Faladoiro.